Sí, son aproximadas, pero bastante Venga, una ampliación de tren, arriba o abajo. e cando tedes a mesa? Fijaremos a partir da hora. O día anterior. Podemos facer os exámenes para convocar. Estamos estabilizados en un día. Y me trata del Ministerio de mejor, porque estamos en 30. Sí, son aproximadas, pero bastante Venga, una ampliación de tren, arriba o abajo. e cando tedes a mesa? Fijaremos a partir da hora. O día anterior. Podemos facer os exámenes para convocar. Estamos estabilizados en un día. 1.300 plazas, tanto de personal estatutario sanitario como personal funcionario da Administración Xeral e personal docente, o que vai a alumbrar a oferta de emprego público para o ano 21. 1.203 plazas de personal estatutario do Servicio Galego de Saúde, unhas 1.491 plazas pertencentes á Administración Xeral da Xunta de Galicia e o que vamos a propoñer na Mesa Sectorial de Sanidade é unha oferta pública de emprego no entorno de 1.600 plazas no ámbito de educación, que vamos a propoñer na Mesa Sectorial de Educación. Sen esquecer que no ámbito educativo están pendentes, como recordarán, 3.654 plazas do pasado ano que xa teñen data para os seus probas, que son entre o 19 de xuño e o 23 de xullo. Por tanto, digamos que na docencia vamos a actuar en 5.258 plazas. Unha parte delas xa convocadas da oferta pública que non pudo celebrarse, máis outras que convocamos a partir de agora, unha vez que pasen pola mesa sectorial, que estarán no entorno de 1.600 plazas. Son os 44,3 millóns de euros que adicamos a intentar insertar laboralmente a 16.000 persoas que se atopan en situación de desemprego a través de 1.100 cursos, o co obxeto de mellorar a súa formación orientada hacia a inserción laboral. É un presuposto récord, supón un 23% máis de presuposto que o pasado ano e supón uns 40% aproximadamente máis de alumnos, 5.800 alumnos máis e outro 40% de cursos, uns 300 cursos máis que nas pasadas convocatorias. Estamos de novo ante as portas dunha situación de incertidumbre, unha vez que o presidente do Goberno anunciou a finalización do estado de alarma e, polo tanto, a non existencia de cobertura legal para tomar decisións que afectan a mobilidade, a dereitos fundamentais e a actitudes ciudadanas. Tras un ano de pandemia, o Goberno sigue sin poñer en marcha unha legislación específica e as comunidades autónomas, a inmensa maioría, que levamos pedindo un ano unha legislación específica para a pandemia, pois estamos como estábamos fai un ano. É dicir, sin ningunha legislación de cobertura específica, salvo o estado de alarma. Isto acaba de confirmalo o Consello de Estado no informe que o Goberno solicitou para avaliar o posible recurso de inconstitucionalidade contra a Lei Galega de Pandemias. Bueno, observamos que nin establece unha legislación específica para a pandemia, nin deixa a comunidade autónoma que teña a súa propia legislación para paliar o vacío legal que se vai a producir unha vez finalizado o estado de alarma. Nos pensamos que non é de recibo, evidentemente, ese recurso e por eso, onte, o vicepresidente primeiro solicitou formalmente ao ministro Iceta unha convocatoria urxente da comisión mixta para avaliar e poñer en común os informes da Avogacía do Estado e os informes da Asesoría Xurídica Xeral da Xunta de Galicia e poder avanzar sin xudicializar unha lei que o que pretende é cubrir o vacío legal da legislación sanitaria española. Creo, ademais, que é necesario, en primeiro lugar, pensar na convocatoria de unha reunión da Conferencia de Presidentes
é necesario facelo porque todos os presidentes estamos preocupados cal van a ser o noso límite competencial e as nosas ferramentas legais para seguir xestionando a pandemia a partir do 9 de maio, e é necesario tamén para que o Goberno nos fale en serio dos plans de vacinación e non decir unha cousa hoxe e mañá que se cree unha enorme discusión interrogante como pasou o día que o presidente Sánchez anunciou datas concretas de vacinación e ás menos de 24 horas se tuvo que reunir o Consello Interterritorial para disminuir o número, a edade da población tributaria de unha das vacinas máis importantes coas que estamos a traballar.